castro de Castrelo, situado na localidade do mesmo nome, preto da vila de Laxe, é un xacemento castrexo adscribible á segunda idade do Ferro do Noroeste. As escavacións desenvolvidas no xacemento durante os anos 2009 e 2012, con motivo da construción da estrada que pasa ao seu carón, puxeron ao descuberto unha parte importante do lenzo exterior da muralla delimitadora do poboado, na que se abre unha porta de entrada de carácter monumental, a que se accede por un camiño empedrado rexistrado nunha lonxitude de máis de 24 metros. O rexistro material recuperado durante estas intervencións permitiu situar o momento de ocupación do castro ao redor do século II a.C. O excepcional estado de conservación dos restos arqueolóxicos rexistrados motivou a realización, nos anos 2015 e 2016, de dúas campañas de consolidación das estruturas visibles, muralla, porta de entrada e camiño empedrado. A superficie escavada con máis de 1.400 metros cuadrados atópase no extremo oeste do xacemento, estendéndose dende a porta de entrada cara ao seu exterior. Tendo en conta que o xacemento conta cunha superficie estimada de máis de 15.000 metros cuadrados, a área investigada con metodoloxía arqueolóxica só supón algo máis do 6% da superficie total do mesmo. No seu conxunto, o castro de Castrelo aparenta ser un xacemento complexo. Levántase aproveitando unha pequena dorsal que descende con orientación suroeste-nordés, circunstancia que fai que o conxunto teña unha marcada forma ovoide, cunhas dimensións máximas de 191 metros no eixo longitudinal e 103 metros no eixo transversal. Na parte máis alta da dorsal localízase a croa, tamén de forma ovoide, cunhas dimensións de 70 por 47 metros, abarcando unha superficie aproximada de máis de 2.500 metros cuadrados. Cara ao nordés da croa, a menor altura e seguindo a pendente da dorsal sobre a que se levantou o xacemento, aprecianse 3 socalcos de reducida superficie, posiblemente coincidentes con estruturas arqueolóxicas.